Estamos aquí para, como todos os venres, comunicarvos algúns dos asuntos que imos a tratar na xunta de de goberno e outras cuestións tamén de actualidade do goberno que van a supoñer eh, diseccións económicas importantes eh, para os concellos da provincia. En concreto, estamos a falar de preto de 900.000 euros. En primeiro lugar, imos a conceder unha subvención de 70.000 euros ao Concello de Mondariz para a construcción dun área de deporte urbano. Destinaremos case 280.000 euros para o fomento de emprego nos concellos de Rodeiro e Vilanova de Arousa. E vamos eh, tamén a dar conta da formalización esta semana dun convenio co Concello de Ribadumia para executar un proxecto de urbanización da Rúa Condesa e da área que hai en torno ao ao colexio de Barrantes por un importe de 500.000 euros. E, por último, presentaremos os resultados principais da avaliación interna de contas, que foi algo que nos comprometemos a realizar na primeira xunta de goberno e que refliten algúns dos datos preocupantes e elocuentes da xestión que se fixo con cargo ao orzamento 2023, principalmente nos primeiros cinco meses de ano que estivo marcado pola convocatoria electoral de maio. Eh, como decía, comenzo co, co recursos para os concellos e aquí o que vamos hoxe, pois, eh, neste caso destinatario, o Concello de Mondariz, onde vamos a aprobar eh, medidas, recursos para impulsar novas infraestructuras deportivas. E vamos a aprobar 70.000 euros para que Mondariz arranxe unha esplanada, repare o seu asfalto e modifique o muro perimetral co objetivo de construir nela unha área de deporte urbano. A aposta polo deporte é un dos principais objetivos deste goberno provincial, non só o que é a práctica do deporte, o apoio tamén ás asociacións e clubes deportivos, que tamén, porque non queremos dirixir recursos para que os concellos da provincia conten con espazos apropiados para a práctica, xa digo, do, do deporte. Este exemplo de dotar con 70.000 euros para a creación desta área de deporte en Mondariz, pois é un exemplo. E de infraestructuras deportivas pasamos a emprego, outro dos objetivos prioritarios tamén deste novo goberno da Deputación. E aquí queremos que a ciudadanía da provincia viva, onde viva teña oportunidades de emprego. Por isto, por este motivo, vamos a aprobar recursos encaminhados ao fomento da empregabilidade nos Concellos. Os beneficiarios van a ser o Concello de Rodeiro e de Vilanova de Arousa e aquí falamos de preto de 280.000 euros. Concretamente, para o Concello de Rodeiro serán 120.000 euros, cos que podrán contratar a 12 persoas para desenvolver diferentes postos de traballo. No caso de Vilanova de Arousa serán case 160.000 euros para que contrate a 10 personas que van a traballar en dependencias municipais. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? <laughs> non é que teñen menos sueldo, porque isto vai en función de o número de meses que solicita o Concello que teña a duración destos contratos. Decir, aquí podemos falar de contratos o mellor pois, o Concello che fai unha solitude de que eh, para determinados perfis determinadas ocupacións pois, xa de tres meses o ou outro che di nove meses eh, e demais vai xa digo unha petición dos, da duración de contratos que realicen eh, cada, cada Concello é un perfis de ocupación totalmente diferente ao mellor algúns pois, coinciden Eh, a marxe dos asuntos da xunta de goberno, pues, pois tamén quero anunciarles que esta semana demos pasos cara adiante para o proxecto de execución da urbanización da Rúa Condesa en Barrantes, eh, no Concello de Ribadumia. Se a comenzos do mes de agosto aprobamos o convenio para cometer esta actuación, do que xa vos informamos daquela, pois a finais deste mes, a finais do mes de agosto, pois xa asinado. Por tanto, avanzamos neste importante proxecto de urbanización que vai a transformar o núcleo urbano desta importante vila do Salnés en un punto. Eh, estou a referir a, a Barrantes, onde confluye pois, eh, moita xente, en canto que é un entorno onde se localiza o colexio, o campo de fútbol, pabillón. Esta actuación pois, vai contar con un orzamento de 700.000 euros donde a deputación vai a chegar o 70%, ou que é o mesmo case 500.000 euros, e o Concello de Ribadumia o 30%, o que supón eh, un pouco máis de 200.000 euros. A actuación vai a ser na estrada provincial entre Barrantes e Vilariño, habrán un treito de unhos 300 metros eh, desde o seu punto inicial da, da estrada, e aquí, pois, vai nos a permitir a mellorar a seguridade e mobilidade a través da ampliación e modificación do trazado das beiras rúas, a creación de zonas, algo moi importante, a creación de zonas de estacionamento para autobuses escolares que aceden tanto ao colexo como ás instalacións deportivas que hai na zona, e logo, bueno, outras medidas como pode ser a construcción de pasos de peóns sobrelevados, a instalación de redes de comunicación, así como tamén en drenaxe, axardinamento, en mobiliario urbano. E xa para rematar, como xa se avanzaba, aproveitando os preparativos do novo orzamento da Diputación de Caro Vindeiro Exercicio Económico, dígase o ano 2024, por vamos a analizar os resultados da avaliación interna eh, que nos comprometemos a realizar con dous objetivos. O primeiro objetivo, dar a coñecer con transparencia o estado real das contas e das partidas do orzamento eh, da Deputación de Pontevedra nun ano 2023 que estivo marcado pola convocatoria das eleccións municipais que se celebraron o 28 de maio. É un, segun, un segundo objetivo pois que se trata de saber a marxe orzamentaria de, da que disponemos para atender as necesidades da provincia eh, de aquí ata que entren en vigor os novos orzamentos que, xa digo, a previsión é eh, que o esa entrada en vigor pois pues, se produzca un de xaneiro do ano 2024. E o que nos arroxan os datos é unha situación preocupante. Preocupante eh, que trae como a causa do gasto superior ao habitual. É unha causa eh, dun gasto que foi xa acometido ou comprometido polo anterior goberno provincial eh, nun ano pois, eh, electoral. E comenzo pola situación xeral a data do 30 de agosto. A deputación conta con só o 6,5% das partidas reservadas para os investimentos noutros concellos, así como asociacións e terceiros. Favor referencia ao capítulo 7 de transferencias de capital. A esta altura eh de ano, pois, decir que por exemplo no referencia o ano 21, pois tiñamos case o dobre. Eh se falamos de partidas consignadas a investimento da propia deputación, queda en caixa un 33 por porcento do orzamento, o que é o mesmo os mesmo 11 puntos menos que fai eh dous anos. No que se refire a fondos de gasto corrente, dispoñemos dun 9,75% gasto corrente eh destinado a transferir aos concellos e as entidades. Isto pois son 3,4 puntos menos eh, que as altú, que a estas alturas hai, por exemplo, un ano e dispoñemos dun 17,5% de gasto corrente reservados para financiar o propio funcionamento, para financiar o funcionamento da, da propia diputación. E por concretar un pouco máis, por iso que vou atender a partidas máis concretas eh, por servizos, unha vez abertos os caixóns, encontrámonos tamén cun escenario preocupante e comprometedor. En cooperación, Está comprometido prácticamente todo o crédito destinado a subvencións e correntes e investimentos, repito, relacionado con cooperación. En cultura, aquí está tamén prácticamente todo comprometido. Eh, Dou unha cifra dos fondos destinados a subvencionar actividades, só queda un 5,1% de 1, ,1%. 8 millóns de euros, só nos quedan 96 mil euros. En deportes, pois na liña da Departamento de Cultura, e aquí eh, só nos queda un 4,99% para destinálo a axudas a clubes, a asociacións, entidades deportivas de 5,1 millóns de euros, e eh, quedan 258 mil euros. E tamén está todo prácticamente comprometido en, en turismo, onde só nos quedan eh, 5,4% dos fondos para actividades de promoción turística, 5,4% que, que son eh, 80.000 euros. En cohesión social só nos queda un 5,71%. Eh, un área é dicir, dun peso orzamentario importante, como é infraestructuras, aquí só temos un 4,8% para gasto corrente. De 10,2 millóns de euros, só nos quedan 493 mil euros. E pola súa banda, para o gasto e a promoción cultural e turística do Castelo de Souto Mayor, apenas nos quedan o 14,1% que en números son 88 mil euros. Así que, ante unha xestión tan descontrolada de todos os cartos dos pontevedreses, eu tamén quero enviar unha mensaxe cara. Vale, esta situación, o actual goberno provincial fará todo o canto este na súa man para atender eh, estes atrancos e atender o máis importante, as necesidades da provincia. Eh, vai a ser así ata que podamos eh, por que entren en vigor os novos orzamentos eh, por fin contar con o escenario económico moito máis estable que podamos gestionar desde o primeiro entre isto, pois era o que tiña a ben trasladarvo nesta roda de prensa a espera de que, bueno, me formule as preguntas que teñades a ben. Eh, esta é unha línea xeral que atopamos en todo o que é o o orzamento eh condicionado como decida por esas eh, ese marco de celebración de eleccións eh, municipais que acabou facer un gasto descontrolado que afectou ao conxunto do do orzamento da deputación. Bueno, pois, pues, olle Muchas gracias, Ebudía.